O Recuncho dos Libros, o programa da Radio Pública Municipal no que imos repasar a actualidade da Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco. O Recuncho dos Libros, o espazo para a lectura de Radio Eume. Ola, que tal? Son Pepe Capelán e douvos a benvida a un programa máis ao Recuncho dos Libros, o espazo de Radio Eume, a Radio Municipal, no que percorremos a actualidade da Biblioteca Pública Enrique Rivera Rouco, acompañados, como sempre, pola súa responsable, Anabel Alonso, a que xe lle damos a benvida. Que tal, Anabel? Hola, bo día. Bueno, pois esta semana temos unha semana un pouquiño máis curta, pero vamos a afondar en outras actividades que virán os vindeiros días ou a vindeira semana, poñendo especial foco nesa festa do Día do Libro, pero se che parece, antes de trasladarnos esa vindeira semana, vamos a ver que é o que tedes esta semana, que aínda que sexa máis curta, pois sempre nos vades a propoñer novidades e vamos a ver os días que vades estar abertos, pois que actividades ou que propostas nos facedes dende a biblioteca. Se che parece, comezamos xa polo luns, como sempre, de novidades. Pois sí, ainda que esta semana é un pouco especial porque é unha semana máis curta, traemos vos como todos os luns dúas novidades de infantil e dúas de adultos. Neste caso, pois, escollimos para as novidades de infantil un libro que se titula Dinguirindiña. É un libro do grupo musical Caldo, no que pretende facer un homenaxe pois, ás mulleres que transmitiron a literatura oral, as cancións, un pouco dentro do marco deste ano das letras galegas que se dedican pois, ás cantareiras e á literatura oral, no? Digamos que esa homenaxe se centra especialmente no cancioneiro que no seu momento recopilou Dorothea Schubert coa axuda de Antón Santamarina, esa obra enorme e superinteresante na que se recolle moitísimo do cancioneiro galego. E o libro ven acompañado dunhas ilustracións moi chulas e tamén dun QR que leva ás cancións e aos temas que se propoñen no libro. E o título este de Dinguirindiña ven un pouco por intentando imitar o son da pandeireta, no? Nos van a sonar moito as pandeiretas esta temporada. E creo, bueno, é un libro para nenos e nenas de máis de 6. E despois traigo vos unha historia de aventuras para nenos e nenas un pouco máis maiores, a partir de entre 8 a 12 anos ou para arriba nunca hai límite, que son os libros de aventuras infantís na que se fomentan os valores da amizade ou da valentía ou da curiosidade. Se titula Maya Erickson e el misterio del laberinto e conta a historia de Maya que se vai a vivir que se vai con seu pai, que é científico, a unha selva, e ali empeza a investigar porque hai un biólogo que a ela lle parece que algo raro pasa aí, no? E xunto con unhos amigos empeza a investigar este misterio. E pasaríamos agora tamén ás propostas ou ás novidades para os lectores e lectoras xa adultos, non? Pois traemos-vos unha novela de Carmen Blanco. A mellor moita xente coñece a esta autora porque traballa na taberna do Eume que hai nas Fragas do Eume e se titula Gorriones e halcones, unha novela ambientada na época dos irmandiños e en toda a revolta irmandiña, cando digamos que que se fundou unha especie de democracia en Galicia no século XV, e digamos que hai unha masa de persoas, no? Que independentemente da idade, da raza, da condición social, se xuntaron para loitar contra de algúns nobles que digamos que se extralimitaban no que lles pedían aos habitantes da zona. Aparecen personaxes históricos como Diego de Lemos, o Pedro Osorio, Urraca de Moscoso, e é un libro bastante interesante, con moita acción e moi apasionante, que, tampouco é preciso irse a outros sitios para atopar libros de aventuras que no ambiente de Galicia e no ambiente da súa historia podemos atopar historias así como esta de Carmen Blanco, Gorriones e halcones.
Sí, de feito, bueno, este Fito, ademais con esa mesma nomenclatura, protagonizou un dos espectáculos da compañía de baile tradicional Xacarandaina, este lema de gorrións contra falcóns, e, bueno, pois, mira, novela histórica de aventuras, ademais dunha autora galega e que temos moi pretiño daqui das Sí, Pontes. unha autora da comarca, o sea que casi nos colle como se fose unha autora local. En canto a novidades tamén para, bueno, en galego, non? Sí, traigo vos tamén unha historia de unha novela negra, de intriga, de Elena Gallego, que é unha autora moi coñecida, moita xente leería seguramente Sete vidas. Ahora estou dubidando se é Sete vidas, pero creo que sí. E presenta aquí, bueno, conta a historia de Marta Vilas, que é un personaxe que recupera de outra novela, que é xornalista e que vai a embarcar nun cruceiro que está como diseñado para promocionar o camiño marítimo para o camiño de Santiago, e digamos que se suben a ese cruceiro determinadas personas influíntes e tal para facer esa viaxe turística, ¿no? Entre eles pois unha parella multimillonaria, unha youtubeira e un policía de incógnito, e suceden unha serie de cousas nese cruceiro que fan que esta xornalista xunto co policía teñan que investigar eses misterios. É unha homenaxe encuberta ou non tan encuberta ao libro da Agatha Christie de Viaxe no Nilo, no? Que temos visto en adaptacións ao cine e así, e que creo que ten moito sentido do humor e pode resultar moi entretido. Pois mira, como case sen querer temos tamén aí unha recomendación de libro e peli, non? Porque mencionando a Agatha Christie ese percorrido polo Nilo, hai unha recente película, creo que protagonizada por Kenneth Branagh, que encarna o investigador Hercule Poirot, así que, pois mira, quédanos aí esa recomendación tamén. Sí, hai unha serie de feito de películas que fixo Branagh, porque tamén está Morte en Venecia, non? Ou algo así, hai un par de adaptacións. Ou tamén está a de Asesinato no Orient Express. Asesinato no Orient Express, exactamente. Hai como unha serie de adaptacións con grandes estrelas, ademais, o sea, estas pelis con corais, con moitos actores moi coñecidos e que teñen unha factura moi chula, moi elegante, así, e a verdade que están moi ben, moi entretidas. Bueno, pois aí queda unha proposta audiovisual para Semana Santa tamén, pois mira, case sen querer, unha proposta cinematográfica baseada na grande autora de novelas de misterio. Pasamos agora, se queres, ao martes de cómic, a ver que é o que nos propoñedes para esta Semana Santa. Pois en martes de cómic propoñemos un libro que además temos de novidade, que se chama Eumatoxigantes. Está traducido ao galego, esta traducción recibe unha axuda do Ministerio, e é unha novela gráfica escrita por Joe Kelly e debuxada por Ken non sei como se pronuncia exactamente, Nimura. Conta a historia de unha rapaza que, digamos que é un bicho raro dentro do seu entorno, e é un pouco solitaria, e pasa os seus días xogando facendo xogos de rol, metida nos seus libros e matando xigantes con un martelo que leva con ela, que é máxico. Digamos que esta historia pois é como unha historia de aprender a volver á realidade e a relacionarse coa xente e a abandonar un mundo fantástico no que vives, no? Está escrita en primeira e terceira persona, unha parte é a propia protagonista que a conta e outra parte está contada desde fora, e foi finalista do Premio Eisner, que é un premio moi prestixioso do mundo do cómic, e tamén foi Premio Internacional de Manga en 2012. Hai unha película tamén sobre este cómic, pero que non estou segura se xa se estreou en España, e bueno, creo que é moi interesante, sobre todo a nivel gráfico. Me parece un cómic moi chulo, e este tema dos adolescentes e todo eso creo que tamén é algo sobre o que podemos volver, porque nos dá moitos tips para a vida, digamos. Sí, ademais un personaxe protagonista que encarna, como se dixéramos, a versión feminina de Thor, ese personaxe tan coñecido grazas ás películas de
Marvel, non? Ahora que falamos de Thor, que falas de Thor, do martelo xigante, me lembra ao libro de Ledicia Costa, Os golpes de luz, que limos hai pouco no club de lectura, donde a protagonista, que era unha muller que estaba empezando con unha certa demencia, sempre levaba un martelo con ela, e seu neto pensaba que realmente era unha superheroína, que era unha especie de Thor, e que ese martelo era máxico. O sea que parece ser que eso que se chama, ¿no?, en literatura o polen de ideas, que son esas ideas que están por aí e que diferentes artistas en diferentes partes do mundo asumen como propias. Ben, pois continuamos avanzando na semana, se queres, e pasamos xa ao mércores de Entreversos, o día da poesía. Pois sí, escollín nesta ocasión un libro de Chus Pato que se titula Sonora, que foi Premio Nacional de Poesía no ano 2024. Non é, ao mellor, unha lectura moi doada, porque sí que é certo que a maneira que ten de escribir Chus Pato é bastante autorreferencial e bastante elíptica, o sea, bastante difícil, pero ten esta cousa de que te conecta igual contigo, anda que non saibas moi ben ao millor ou non entendas de todo o que che está explicando, conectas igualmente coa súa poesía. É un texto que fala dun proceso de dó, escribiu uno despois do falecemento de súa nai, e digamos que hai ao principio como unha especie de algo que produce 9 ondas, e cada unha desas ondas son como unha das etapas do dó, no? E enfronta eso, a morte, pois, desde a negación, a confusión, a rabia, a dor, todas estas etapas que hai cando perdes unha persoa querida, no? E me parece, bueno, interesante. Hai pouco que escoitaba un podcast sobre a dor e sobre como deu obras literarias maravillosas, e por eso me acordei deste libro de Chus Pato, que trata un tema universal como outros libros, como por exemplo o ano do pensamento máxico, que temos tamén aquí na biblioteca, ou libros que falan eso sobre como enfrontar unha perda, ¿no? E a veces a ficción ou a literatura tamén nos pode axudar na vida. Pois aí queda esa proposta tamén un tanto introspectiva, ou mellor tamén para reflexionar nesta Semana Santa. Dicía na presentación do programa que, aínda que sexa unha semana máis curta, sí que temos que contar novidades ou facer fincapé nesas cousiñas que imos a ter a vindeira semana, porque celebramos o Día Internacional do Libro, e vos, ademais dos diferentes actos que tedes preparados para ese día, tamén se vai a facer entrega dos premios ao concurso de marcapáxinas, que remata xa o prazo de participación, non? Pois sí, todavía temos estes 3 días desta Semana Santa para entregar os traballos dos marcapáxinas. Hasta o día 15 podedes traelos todavía, e despois o día 23, na festa que faremos polo Día do Libro aquí na biblioteca pola tarde, pois teremos a actuación de Pacolas, creo que xa o comentamos noutra ocasión, que nos traerá este espectáculo musical que se chama Ecoralia, que tamén temos o libro na biblioteca por se algún quere leválo, e entregaremos os premios do concurso de marcapáxinas, e además para todos aqueles que vos animedes e viñades a esa festa do libro, pois haberá un agasallo. Moi ben, pois eso debullaremoslo máis polo miúdo, se che parece, no programa da semana que ven. Como sempre, agradecerche a túa presenza neste espazo e feliz Semana Santa. O mismo digo. Pois isto foi todo no recuncho dos libros de hoxe. Nos volvemos a vindeira semana con máis novidades e actualidade da Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco. Que teñan unha moi boa semana e lembren que, como dirían os da Ría, hai que ler, inda que sexa sempre o mesmo libro.